A bandeira azul xa loce na praia de Lombiña Cabío. Este mediodía a concelleira de Turismo Estefanía Ramos e o concelleiro de Deportes Eloi Sobrido procederon ao izado simbólico do distintivo, coincidindo co inicio da tempada de verán. Dende o Concello destacaron a importancia de poder dispor deste recoñecemento, que se outorga en base a unha serie de rigorosos criterios de sustentabilidade e accesibilidade de servizos, e dá conta do esforzo que se realiza dende o Concello para garantir que a praia, un dos principais reclamos turísticos do municipio, estea nas mellores condicións posibles para recibir a veciños e visitantes. Conseguir esta bandeira non é un traballo sinxelo, é un traballo de todo o ano e que implica distintos departamentos do Concello. Requírese un traballo constante, o mantemento, a limpeza, a seguridade e a mellora das infraestructuras, o control da calidade das augas e a posta en marcha de actividades de educación ambiental. Todo isto implica unha coordinación entre distintos departamentos, como xa dixen, contratación de servizos específicos e, sobre todo, vontade política e social para defender un modelo de playa sostible, accesible e de calidade. Por iso, hoxe non só izamos aquí a bandeira, celebramos o traballo conxunto e o compromiso de moitas persoas, traballadores municipais, técnicos, socorristas, persoal de limpeza, veciñanza e visitantes, que fan posible que a Lombiña Cabío sexa un exemplo de praia viva e coidada. Este ano contaremos con 5 profesionais, 3 xa empezaron o día 20 deste mes, se estenderá o servicio hasta o 15 de setembro. Nos hubiera gustado, lóxicamente, poder ter máis, pero é verdad que a Xunta este ano a axuda foi moi escasa, foron uns 11.000 euros, polo tanto dá para o que dá, nos gustaría que nun futuro se poderan ampliar para cubrir outras playas, independentemente de que esta é unha playa moi recoñecida, que ten o distintivo que ademais, acredita que hai un bo coidado tanto turístico como medioambiental, non descoidamos outras praias que tamén, por exemplo, contan con balizado para a seguridade dos bañistas, como pode ser a illa. Na Corna tamén se está previsto na parte que nos corresponde poñer, tamén todas se limpan, polo tanto, independentemente de que esta é máis reconocida, máis turística, por decirlo de alguma maneira, non descoidamos o que é a seguridade no resto de areos do municipio. Por segundo ano consecutivo, a bandeira azul estará moi presente neste areal. Unha praia que destaca pola calidade das súas augas e os servizos que ofrece, entre os que se atopan unha ampla zona de estacionamento, un posto de salvamento, un parque infantil, baños públicos e restaurantes e outros servizos de actividades náuticas.